Tres actuaciones distintas en la zona de Nosa Señora da Saínza tratan de recuperar para el disfrute de los ciudadanos un entorno que se encontraba muy degradado. Estos puntos se encuentran en las confluencias de la calle Cornide y A Coruña y ha supuesto una inversión de 72.000 euros con cargo a los presupuestos del Concello. Los trabajos forman parte de las actuaciones puntuales que se están llevando a cabo en todos los barrios de la ciudad. Esta mañana el alcalde y el concelleiro de Medio Ambiente visitaban la zona para conocer el estado de las obras. Ambos quisieron aclarar también el porqué del retraso en las piscinas de Oira. Non están pechadas porque sí, sino porque se perdían miles de litros por segundo que afortunadamente nestes 4 anos non se perderon. É dicir, evidentemente é un incómodo para a cidadanía, pero non se fai por unha causa calqueira, eh? Hai un retraso, somos conscientes delo, no obstante, esperamos que en poucos días se poden adxudicar estas obras e posiblemente este ano non sexamos capaces de chegar ao mes de agosto con as rematadas, pero bueno, decir tamén que en compensación se van a abrir esta piscina que vai estar ao lado do pabellón de deportes, eu creo que vai ser tamén beneficioso para a utilización dos ciudadanos. Polo tanto, pedir un pouco de comprensión aos ciudadanos de Ourense e esperemos que cuanto antes se adxudiquen e que no próximo verao seguro que van a estar a disposición de todos os ciudadanos de Ourense.